Bueno, bons días, moi bons días a todas e todos vos. Moitas grazas por estades aquí. Xa sabedes que no noso caso, e no meu en concreto en particular, cando decimos estas cousas non é unha farsa nin unha liturxia, senón que nós estamos convencidos de que a información é fundamental, pero tamén é fundamental que a información sexa veraz e que non se manipule, que moitas veces é responsabilidade dos propios actores políticos polas filtracións chamadas. As únicas filtracións que coñecía eran as infiltracións que fan os traumatólogos ás veces nos artellos cando doe moito, pero non caí cosas. Como xa se vos informou, veño arrasando un pouco porque hai conxestións de tráfico. Hai un tráfico político impresionante, con votos nulos que din que non son nulos, con votos que non sei que. Centrareime e empezaría a falar algo a serio, non? Bueno, este encontro convosco é para, como ben sabedes, xa para anunciarvos que o encontro en Mandiño pois convoca un encontro aberto, de maneira que estamos en 3 de graus de encontro con vos, o en Mandiño e co resto da xente para o día 18, sábado pola tarde, como unha iniciativa dentro do proceso no que nos estamos dende hai tempo, como encontro en Mandiño, non dende agora, a diferencia de outros segmentos do BNG, o proceso no que estamos dende hai anos, coa pretensión e obxectivo que cadra impossible mission, pero nos até agora apostamos a que non sexa imposible, da rexeneración do BNG e en rigor dun proceso de refundación no sentido propio. Por qué? Porque, como ben sabedes, levamos tempo reivindicando que é preciso voltar ás fontes que inspiraron o deseño da Frente Plural, asamblearia, de democracia horizontal, polo tanto, de práctica da igualdade e a liberdade e tamén a fraternidade que é a democracia horizontal dentro do espacio nacionalista, que coallara na Asamblea de Riazor de 1972, que na nosa opinión estaba a sufrir un proceso de deterioro, de desviación, de deturpación, de perda de todo iso, que minaba absolutamente a confianza interna indispensable para o diálogo e o traballo conxunto entre iguais pero diversos, e que fora ademais un plantexamento precoz, pioneiro e precursor dos deseños que levan xurdindo no proceso dos movementos antisistémicos e altermundistas dende mediados dos 90, fundamentalmente dende comenzos dos foros sociais mundiais. Nós sempre defendimos que o BNG fora un precursor e que precisamente na etapa dos 2000 que levamos, nas que ese deseño era o que estaba imprimindo carácter non só as redes de movimentos, os foros, sino tamén a súa traslación e instancia política ali onde se deu, como por exemplo en diversos casos de Latinoamérica, como Bolivia ou como Ecuador, etc., pois que entre o que no BNG estaba no proceso inverso, verdad? Estábase marcha atrás, estábase a reconversión do BNG na práctica, facticamente, nun partido, con correntes, pero un partido, e, polo tanto, un retorno aos deseños convencionais que estaban absolutamente en crisis, absolutamente desacreditados e absolutamente obsoletos. Fagos esta especie de limiar o preámbulo porque me parece necesario que a cidadanía teña claro que o que agora está a acontecer dentro do BNG, a raíz das eleccións municipais,
e tamén polo impacto dentro do BNG da eclosión, da rebeldía cívica, fundamentalmente na mocedade, pero non só, dos acampados do momento 15M, etc., etc., pois o que está a acontecer agora no BNG é algo que o encontro leva teimando porque acontecese xa moito antes, e moi singularmente con un fito que foi a nosa actitude a seguida do resultado das eleccións ao Parlamento de Galiza autonómicas 2009. Dentro deste proceso, por lo tanto, nós presentamos e sometemos a debate dentro do Consello Nacional do BNG xa nesta primavera, antes das eleccións municipais, as conclusións da nosa Asamblea Nacional, que tamén coñecedes, sobre todo no que se refería ao que estou a falar. Plantexamos isto no BNG, no Consello Nacional, e aceitamos daquela que, dado que se estaba nunha fase preelectoral ou pre-campaña electoral das municipais, deixar o seu debate pospolo, despois dun primeiro debate que se deu ali, pero o debate definitivo para despois das eleccións municipais, o primeiro Consello Nacional. Nese primeiro Consello Nacional volvemos a presentar ese documento e se comprobades, se contrastades o documento cos acordos conducentes á creación da comisión que agora está a funcionar aberta para xestionar este proceso de regeneración do BNG, pois eso concorda entre o documento e que se está a facer, polo menos algúns puntos do documento. Esa comisión aberta, dende o noso punto de vista, así o estamos a decir nas dúas sesións que levamos desa comisión aberta, non ten máis cometido que o de xestionar este proceso. E nós vimos o proceso, e así o estamos a defender dentro da comisión, nós contemplamos este proceso como un proceso en dúas fases. Por lo tanto, esta comisión non ten como cometido esta comisión preparar a Asamblea Nacional Ordinaria, sino xestionar a fase previa a posta en marcha da Asamblea Nacional Ordinaria, que nós consideramos indispensable para que esa Asamblea Nacional Ordinaria sexa convocable e realizable en condicións de credibilidade interna, non só para a militancia actual, sino para a militancia que se foi indo do BNG, cansa, disgustada, desencantada, ou isto que foi de algún xeito expulsada, excluída, sancionada, e tamén para a cidadanía nacionalista que forma parte da base social do nacionalismo ao seu conxunto, non só do BNG, e que perdeu confianza no BNG neste proceso. Por lo tanto, a nosa tese é que esa comisión limítase a xestionar este proceso dende agora até final de agosto, comenzo de setembro, que é o período que nos consideramos necesario de fase previa de celebración de asambleas abertas no sentido de que non só acudan militantes e afiliados do BNG, sino que sexan abertas a cidadáns que non sexan militantes do bloque que queran participar nesas asambleas, que teñen que ser asambleas deliberantes, de diálogo, de debate, de todo o que se queira, e non de decisión. Por lo tanto, asambleas que non van tomar decisións, esa é a nosa tese. E ese proceso que permitirá chegarmos por a nosa parte, como encontro en Bandiño, a ter a diagnose de si é abordable ou non xa formalmente nun proceso da Asamblea Nacional o que nós pretendemos ou os elementos cardinais, básicos, fundamentais do que nós pretendemos, que é a recuperación do proxecto común, a recuperación do proxecto estratégico do BNG e a recuperación das regras de xogo internas do BNG que foron deturpadas neste período. Dentro dese plantexamento e dentro desta nosa posición, que en principio está sendo asumida dentro da comisión, con matices, pero está sendo asumida en principio,
Pois dentro diso, nós tamén propuxemos que, alén das convocatorias de asambleas abertas do BNG a nivel comarcal, a nivel local, etc., etc., calquera dos grupos puidese tomar iniciativas de convocar encontros abertos con quen quixese asistir. E esa é a base sobre a que nós tomamos a decisión de convocar este encontro aberto para o día 18, sábado de xuño deste mesmo mes, pola tarde. A pretensión de facer algo análogo, pero dentro deste proceso, ao que por unha banda fixemos na rolda de rebeldía, que recordades, orientada fundamentalmente ao diálogo cos movimentos sociais organizados, e que deu froitos moi positivos en canto a desaparición, a calificación de posicións, a desaparición, eliminación de suspicacia respecto de un grupo, en definitiva, político, aínda que atípico como encontrei en Mandiño, e tamén de posta en común de moitas análises e diagnoses que finalmente compartíamos. E tamén o método que nos seguimos no propio proceso da nosa última Asamblea Nacional, encetado no outono, que desembocou, como sabedes, en 2 plenarios sucesivos, un simplemente deliberante e de debate, e outro finalmente decisorio para aprobar os documentos. E é un proceso no que tamén estivo aberto a participación de xentes non militantes do encontro, nin siquiera militantes do BNG que quixesen participar e debater con nós. Esta é a finalidade. Só engadir o seguinte: nesta fase